tarde. Pues venga, fuego para arriba, que estamos esperando por ti. Ai, por isto non che deixa. Pero que lle dé por ali. Vale. Pois non dá a volta de redo. Pero non ten bloco, non ten ningún. No, diante non, desde logo. No, suave non dice nada. Vai, pero por este. Eu penso que é mellor por aquí, que é menos costa. Aí, cuidado, abaixo está deslizante, carallo, non sei se deslizará máis que este. Arriba está peor aquí, pero abaixo está peor aquele. É unha vez... Se non, que dé a volta. Tampouco estar aí esperando, non ten sentido. Moncho, que presión leva? Non levará moito aire? Parece, Xa, pero leva aire, Leva aire, sí, correcto, pesa 3. Pero leva aire, non as rodas non agarraban. Que motor leva? O 3000, o CK30. Reprogramado non anda mal, de serie de asco. Tirade cos dous! Tirade cos dous cables, millor! Xa están sacaos! Si, pero se tiran os dous, é millor. Ademais non sufren os winch.